Hoxe vamos a sacar as vacas co carro. No, pero pon así, porque dalle do outro lado, porque quere que se faja como quere, non? Pero eu, cos meus 2 collonciños que teño, guise, levo ese. Aquí. Chama atrás. No sé teoría, pero pouco práctica. Os rapaces agora, moitos rapaces desta era, pois son así, non se conciencian das cousas, non se conciencian, non se levantan pensando, pois dixéronme de facer aquilo e vou facelo, e todos os días xa responsabilizarse desa parte, e que un saiba que se pode liberar e non estar pendente, porque estás pendente, estás preguntando e ainda se enfadan, deixa que non sei que, bueno, jovare que non paras de non sei que, estes problemas seguido. Bueno, si queredes dicirlles algo respecto destas cousas sin que saiban que eu vos lo digo, podedes dicirlo, porque son maiores de idade. Eu estou todo o día intentando fazer o que podo, é verdad que estou canso como vos digo, erguín máis 8, home, mellor era as 6, pero xa bastante me custa as 8. Escuita, Marcos, a ver o que temos que facer hoxe. Terceira semana en 1906. Despois de 15 días de concurso, José vese incapaz de gobernar os seus fillastros, pero o programa vaille botar unha man. A tarefa doxe consiste en que os pais organizarán o traballo dos fillos. E o máis importante, os rapaces están obrigados a obedecerlles. Hoxe decidirá o equipo de homes, Víctor e Martín, como el queira para facer o resto dos traballos como o cuidado dos animais e da horta. Pode organizar como el queira. Bueno, pois o das A ver, como galiñas... pon aí. Que pode organizar quen? José. Claro. Sí, entre Ao os final da tres. xornada os nenos recibirán unha sorpresa que esperemos que lles guste. Tende paciencia, pensamos que pagará... Sorpresa, ves? Sí. Que José... Que José organiza o traballo. Claro, que tedes que facer vos. Xa vos lo dixo. A ver, que nos está a dicir? Imos estar ali eu a máis Margarita un chestinho da horta, mira que temos cousas que facer. E xa estamos todos xuntos, ide facendo eso, e despois ximos tamén comunicando o programa. Vale? Xa nos dices, pois. Vale. Pois vamos, palo, entonces. Estas machetas, dígame. Eso sí me las utilizamos. Sí, pero nunca as deixes por aquí porque o neno, porque o neno ten a tentación de andar con elas e... Bueno, pois deixos aquí, nen. Vale, xa os estou organizando, están empezando a botar unha man en firme, e bueno, tómano como que deben de facerme algo, xa non é pouco. Estou bastante contento, porque están axudando moito máis do que pensaba de repente. Teño o seu orgullo tamén. Pois veña, espírito, que é moi importante o espírito. Aí vai moi alto, Sí. Si, eu non o poñería tan alto. Quita este daqui que che estorba. José conseguiu o que quería, que Víctor e Martín acatasen as súas ordes, e os rapaces póñense a traballar. Hai que evitar que as galiñas entren na horta, así que os González van cubrir o valado con toxos. Vou coller o sacho, vale? Vale. Chamadesme a min e veño aquí se fai falta e explico o que sexa. Non penso que teñades moito problema. A ver. As galiñas non creo que tiren, non é? Tampouco son a porca, joder. No, ahora últimamente estamos correndo todos igual. A mellor ao principio algún dormía máis que outro, pero ahora estamos todos aí na tenda. Gustaríame que si dar un paseo fora destas casas, por aí a donde sea, non sei, que planearan algo para todos os domingos. Polo menos ter un putísimo día para ir por aí a dar unha volta. E non estar todo o día metidos aquí traballando como a cans. Por aquí, por este lado. Aparta de aí a roupa, son. Manter a autoridade non é problema para Carlos Peña, pero pouco lle pode pedir a Lorenzo, que ten o brazo escaiolado e non pode traballar. Sabes que podes ir facendo? Trendo agua. Rodrigo, onde viaxes? Aquí.
É mellor levar o gachego grande para lá e chegar lá e trelo. O que te dixas, barrigas? Bueno, faime caso, pero antes de facerme caso teño que explicarlle o porqué. O porqué. Teño que dar... Bueno, é normal, Nunca tuve empleados, Ao mellor son mal jefes, eu que sei. Víctor, Martín e Sonia traballan baixo a dirección de José. Polo visto, a carta do programa fixo efecto. Ahora vou. E José? José está ali na horta. Polo pau que trae. Os traballos para protexer a horta das galiñas están case rematados. Pero mira, se son gallinas resistentes a los topos. Que fillas de puta. Pues aí cerramos, lleveiras, descubrimos un burato por donde pasa. Por moito que lle fagas, as galiñas son resistentes, outras. Entonces ves unha dentro e inténtala sacar para saber por donde escapa. E ao mellor ves un buratiño así pequeno, unha merda, e ves ainda así con tosiños polo medio, e ves a galiña que se mete por aí, como pode, tras, e sale, a festa rachada, e cando non fai eso saltan. Siguen entrando igual as galiñas, non hai maneira. Xa desde que entra unha vez, por moito que o cerres, como non fagas aí un muro de hormigón, van seguir entrando sempre. Son inmunes os No, home, no, é que ben se ve que hai que en algúns sitios hai que axeitado, home, hai que axeitado. A ver, E a min parece por aquí xa non volven pasar na vida. Non poller máis, hai que axeitar o que hai de momento, a ver. Se temos que ir a Ás veces dá máis traballo mandarlle facer que facer e mandarlle facer para que vayan habituándose, pero tens que andar supervisando algo, porque senón ao mellor non fan, ou queda a medias. É así. Cos rapaces son... sí que se pode falar con eles, non hai problema ningún. E con José tampouco, que non digo que sea mala persona, o que pasa é que ten unhas ideas así de moito falar e pouco escoitar é a súa idea na máis. Entonces é difícil chegar a un entendimento. Non, vou mirar a ver se pode colocar un pouco mellor, para que non pase. O traballo dos rapaces non serviu de nada. Ante a mirada de Víctor, José desfai o balado. Pois, abaixo. Que comigo están moi afeitos a facer o que lle dá gana. E a pasar de todo o que eu lle digo. Se eu lle digo, pois non bebas, mas se ni dixera nada. E ademais así, porque me dá gana e pronto. Que queres que che diga? Eu son sincero, pero... eu que sei, debe de ser que un se fai a lavar patadas no cu, que acabas queréndolle así como son. O pai dos González prefire facer o traballo el mesmo, pero, polo menos, faino cantando. Canta rondando mos cuellos, e preocúpame, señor. Especialistas. Onde non hai problemas de organización é entre as nais que traballan xuntas fiándola. As fillas están con elas, pero limítanse a mirar e non colaboran. Sonia está de novo de mal humor por non ter suavizante pro pelo. Pois xa non sei ni que facer. Levo 2 días sin peinarme. Cando salas de aquí córtalos hasta... Sí, seguro. Correntes del chan. Sí, outra solución non vas ter. Bueno, pois non me desenredo nunca, e punto. Deixa rastas, pois rastas. Pois mira, sabes que quería, teño o mesmo problema que antes. Que levo a cabeza e non podo desenredar o pelo, porque se me enreda moito. E non teño nada para suavizarlo, nin nada. Terei que aguantarme e non levalo moitas veces, o mínimo. Nada, córtalo non o corto. Eso é que é para ela ou para todo? Particular. O programa envíalle a Sonia unha carta cunha receita para facer suavizante. Querida Sonia, despois de consultar co mellor peluqueiro de Galicia, e non é broma, xa temos a receita do suavizante caseiro máis aceitada para ti. Proba con isto, xa que o limón non funcionou. Debes mesturar unha das 2 semas de ovo cun chorro de aceite. Unha vez que laves o pelo con saurón, aplicas esta mestura e deixa actuar entre 5 e 10 minutos. Mentres a mascarilla fai efecto, peitea o pelo cun peine.
Esta solución serve para hidratar o cabelo, desenredalo e evitar a caída. Bueno, en visto de que aquí se non se protesta non se consegue nada, veño protestar. Se a Sonia lle traedes unha receta para champú para pelo, quero que me traedes unha receta para champú para pelo teñido. Coño. Sonia vai comprobar se lle fixo efecto o suavizante de 1906. Cando te cansas, queres que tal, envolve a toalla. Xa o irás. Moitas gracias pola receita que mandaches do pelo, da crema suavizante, pero non me desenredou o pelo, de feito ainda o teño algo enredado, pero moitas gracias, de todas maneiras. E pido vos que se sabedes algún remedio máis, pois que mo digades. Nada máis. Tamén quería pedir perdón por antes poñerme así polo champú, pero non me fai falta un champú específico para pelo teñido. Alicia e Sonia teñen unha boa relación e traballan ben xuntas. Coalá que lle sobrou ás nais, van rencher as almofadas para descansar mellor polas noites. Quizáis iso faga que se sintan máis a gusto en 1906. Estás aí, cose que cose. Está como a sorpresa, non sabes o que che vai tocar dentro. Jesús, o que aí dentro hai. O que fixo as almohadas teña pouca gana de traballar, pero iso non é. Sí, adaptada eu creo que xa estou máis ou menos sí, pero igual algo máis sí que me teño que adaptar, sí. Porque non me gusta estar aquí, aburro-me, prefiro estar alá, que as miñas cousas e que as miñas amigas. Ademais chego o fin de semana, estar aquí, como que se me fai un pouco aburrido. Eu xa desde o principio non quería ver, pero como viñan eles, pois viñan eles. Vamos indo. A veces ben, a veces non tan ben. Porque hai días que dache o beixón e dache gana de mandar toda a merda. E me se metere do meu can, xa estaba contente. Pero xe dixo un outro día que xa non o vou pedir máis. Alicia leva tempo pedindo que lle traiamos a súa cadela Dana para levar mellor a experiencia de 1906. De momento terá que conformarse cunha almofada nova que fará as camas algo máis confortables. As rapazas están aprendendo que cun pouco de esforzo pode mellorar a súa vida nas casas. Non me sabe. Os concursantes reciben outra carta do programa cunha proposta diferente. A ver, lela ti. A ver. Eu non sei ler. Pois dalle a Alicia lo. Outra vez. Sí. Estimada familia Peñares, hoxe ides empezar un traballo que esperamos que vos resulte máis divertido que os que tuvestes que facer hasta agora. Imo vos propoñer que fagades unha carrilana. Uño! O objetivo final será facer unha carreira o xoves da semana que ven, pero simplemente para comprobar que conseguistes facelas funcionar. Agora meter un rollo de facer a carrilana que non teño nen idea. Imagínate, se a quero facer un pouco ben as voltas, que vou ter que darlle o tema. Vai unha roda aquí e outra ali. Como as rodas non giran, a roda non gira, ten que girar o eixo todo. Claro, pero eso non... José ten unha idea para deseñar a súa carrilana, pero non chega a un acordo con Martín. Eu penso que é moito mellor con 4 rodas que con 3. Eu penso que o mellor sistema que hai é o de 3. Xa miraremos. A hora de construir as carrilanas, os pais son os que asumen o peso do traballo. Podía ser máis aproveitada hasta aquí, hasta vez. Por os mesmos cartos podes sacar a punta e poñer outra. Por os mesmos cartos podes quitar a punta e poñer máis para fora. Procuramos estar a ir todos xuntos para todo. Todos para todo. Non cada un polo seu lado, porque cada un polo seu lado ao final non... Home, mellor está, pero bueno, procuramos. Eu lle axudo a Sara, Sara me axuda a min, Alicia tamén axuda algo, Lorenzo axuda un pouco menos porque claro, ten unha man sola, ten voluntad, pero claro, cando se dá de cuenta taca dúas mans, e que a man que ten mal non pode mover, claro, non pode estar. É que, mira, eles
A mí non me fan caso en nada. Entón, eu ainda que vexa certos temas, pois paso a decirles nada, porque saio moi mal parado. Non me admiten consellos, non me fan caso ningún en nada, ou seja, son máis listos que a mí, para dentro, sempre. E, bueno, alguna vez igual me equivoco, e teñen razón. Pero que esta roda tamén vai fixar o eixo, senón que se vai solta, cando viras o eixo, non vai virar. A roda sigue... Pero non ten nada que... Pode xirar igual, non? Pode xirar, pero a roda vai estar así. Pero se o fai xirar, eu ir no medio dous paus así. Este é o que o fai xirar a roda. Este é o que fai xirar a roda. Pois temos moita competencia, Ui, desta volta non sei eu. Nesta levas tías de ganar, Está aí Martín moi concentrado. Tomona con fixo un plano e todo, sí. Tomona, aí non sei eu. Non sei eu. Os planos. Si ya habrá que dar os laureles a Martín. Despois hai que... A roda xira porque vai aquí, e ti tes aquí arriba un mecanismo así, e fala xirar. Claro. Entendes? Así. Claro, é como virar a roda. Pero iso non ten nada que ver co que digo eu, para que vai a fixo ou non, no eixo, no que xira ela. Hai que pensar as cousas, estudialas. Sí, claro, podemos facer como a distri ou como a di el, non é tan complicado. Así a simple vista non lle vexo moito... Pois que ao mellor igual non entendo, igual ao mellor facer é unha maravilla, non sei. Pois a veces teño a manía de querer facer as cousas demasiado ben ou querer ser demasiado gracioso e doume conta que fago ridículo. Pero, bueno, supoño que todos somos humanos. Ou serei eu así simplemente, non sei. A señora Dina, veciña dos concursantes, regresa ás casas de 1906. Ven para axudarlles ás mulleres a facer queixo caseiro seguindo a técnica tradicional. Que imos facer, señora Dina? Dice que imos facer o queixo. Bueno, Hai un chisquiño, pero pouco, creo, ten que estar... Un pouquinho máis. Que aceite? Non, é o coajo. Para que se xunte o reite. Está un pouco máis frío, pero pode ver. Cando Sara e Margarita traballan xuntas non teñen conflitos de protagonismo. Fixeron un curioso pacto entre elas. Se estás aquí pasando traballos, pasando o mal, tamén che gusta que te vesan a ti facendo isto e aquelo, non que estés mirando como fai o outro. Vai soltando por os ojos e botar o soro para fora. Eu e Sara casi chegamos en certos detalles como a un acordo, pero sin falalo, non? Como musimos as dúas a vaca, pois así de broma, como quen di, digo yo, bueno, pois empeza a ti, muses un pouco, gravante a ti, pasasme a min a vaca, e así salimos as dúas. Ela ou me engaña moito, que non falamos dese tema para nada, pero así a simple vista ou me engaña moito, ou ela non quere chupar tanta cámara, digamos, por decirlo de alguna forma. El sí, eu rotundamente, eu noto que el sí. Pode meter o dedo? Cando estaban facendo queixo, foi Carlos ali e facelle as cupichilladas a Sara. Deixesme probar, deixesme... Está quente. Claro, espera que... Claro, normal, escoita, normal. Fixáchelo ti, non? Claro, tasos. Tasos. Xa tampouco é o meu carácter que teña que chegar a facer grábame a min, que pera, vou facer o queixo, Non, parece unha tontería, unha gilipollez. Non son así, non me gustaría aparecer así na televisión, facendo mono. Eu son como son, e punto. Nós somos sempre iguales. Tá a cámara, ou tás ti, ou tá a cámara diante, somos dunha maneira. E cando marcha seguimos sendo da mesma maneira sempre. O que noto eu na familia de baixo é que xoga un pouco a dúas caras. Ser, cando está as cámaras son moi ben, ven para aquí, é mellor tal, é para que para... E pois, cando non están, igual andan a berrar, ou se tumban todo ali diante da porta e ela xa non fa máis nada, non? Nós estamos aquí e estamos, que sei como somos nós, estamos por aí, mellor veñen as cámaras, non estamos preparados para que veñan as cámaras ni nada.
Se din que veñan ás 8, pois se nos estamos dormindo hasta as 9, pois dormimos hasta as 9. Cambio eles non, eles sempre están preparados para cando chegan as cámaras estar aí dispostos ou poñense a traballar ou... As dúas familias acúsanse de finxir ante as cámaras. Para comprobalo, o equipo de grabación chega sen avisar e atopa isto. Non a trae, Sonia? O que che pedían? 2 horas na horta xa non podía máis. Aínda que ninguén o quere admitir, todos queren quedar ben diante das cámaras. Eu moitas veces digo, cosas onde anda, pois sempre estou facendo algo. O que pasa é que eu non teño que dicirlle ás cámaras onde estou, entendes? Non sei se queredes gravarme na horta, que nunca me gravaste regando. Eso é un pouco, fai falta regala agora a primeira hora, porque pola fresca teño que... Os nenos están impacientes por descubrir cal é a sorpresa que lles preparou o programa. Pois claro. A ver, que che parece que vai ser? Un juguete. Ese non é? Ese non é? Algo de comer. Unha muñeca, ao mellor. Verdad? Un juguete te gustaría. Igual que yo. Foi bastante ajetreado o día, creo. E por fin chega o momento. As familias reúnense para recibir a sorpresa. Non son xoguetes, como os nenos esperan. Ahora, as mulleres a un lado, Síguese mantendo. Vamos, Marco. Que será? Nada, que está asustada. Está asustada. Mi madre. E como se vai chamar? Espera, pensa a ver que nome lle pose. Miguel. Espera. Querida familia Peña Ares, pensamos que tendes máis que merecido que compramos o vosso desexo de ter con vos a Dana. Supoñemos que lle fará especial ilusión a Licet, e como non, a Alicia, que tantas veces nos lo pideu. Que disfrutedes, grazas a todos, ao programa. Gracias. Porque o tiñedes sobradamente merecido, pois tal, aquí tedes a Dana, non? Para tal. Ese, porque o tiñedes sobradamente merecido, costounos, non? Fíxome tanta gracia, gustoume tanto como a Marcos, ou máis. Mira, ese parece novo. A chegada dos cans foi todo un éxito e as dúas familias están máis animadas. Necesitarán ese bo ánimo para enfrontarse a outra sorpresa que lles agarda esta semana. Serán días complicados que van poñer a proba a súa capacidade de supervivencia en 1906. El Luz. Luz, felices. Moi felices, eran un bicho no sueño. Directamente. Hola, mira. Moitas gracias. Pois teño que me comiña pequeña. Eu conozco os rapaces e non sempre teñen ansia de ter un animal cuidado, de quitalo como hai que facelo diariamente, de alimentalo, a parte que ensucia. Na nosa casa xa bastantes problemas hai para convivir e levar un orden de vida. El mío se llama Rus. Ajá. E o teu como se chama, Liz? O meu se chama Dana. E gustouvos moito o regalo, entonces, non? Estades moi contentos por ahora. É un traballo máis que ven para a nosa casa e aseguro-vos de que xente con ansia de responsabilidade das cousas non hai. Vale, ahora decide chao. E mañana traernos un helado. Chao. Chan, chan. O novo concursante xa ten a maleta feita. Moi pronto sabremos quen é o novo concursante. Teño que coller así
co ombro, levantar, apoñar así, coller o pau. Claro, non me queren ir. Poderedes contratar a un xornaleiro. Seguramente. Teredes que escoller entre Víctor e Martín. Perfecto. Encantado de negociar con... Non sei que pretendedes, que Lorenzo ahora este de vacacións. Seguir exprimindo, a ver hasta que punto aguantamos e cando reventemos xa comprobaredes.